Como que non? Con Carlos Tresandí na Radio Galega. Hola amigos e amigas. Estamos na Radio Galega, son concretamente xa as 12 e uns minutos da noite, bueno, pois os minutos despois do informativo, Tamén non queremos nunca dar datos exactos, porque sabemos que a estas horas a xente tende a xa a preguiza un pouco, a dormir, a pechar os ollos, e nós non somos un programa de pechar os ollos. Quero dicir que un pode escoitalo como desexe, pero nós preferimos que sexa cos ollos como dos de ouros da baralla. Sobre todo está ben que vexan cos ollos abertos porque tamén temos vídeo podcast. Claro, non nos dixemos en varias semanas. Temos unhas redes sociais cuquísimas, pero moi monas, unhas redes sociais están para entrar a vivir, Pero dicir, que bonitas son as redes sociais. O programa non tanto, pero as redes sociais @como que non radio, en Instagram, en Facebook, en Twitter, están casi tan ben como a convidada que temos hoxe repetindo por terceira vez, recuncando no Como que non, que vou presentar directamente porque xa hai moitos programas que este programa xa non ten unha estructura fixa. Dixen, a lo loco, Lucía Rodríguez. Moi boas noites. Boas noites. Boa, pero que ata che aplauden. Que non... Que un comentario que non digo que non o merezas, que mereces estes aplausos e moitísimos pues claro, máis. Non, porque últimamente como estamos noutro concepto, sí, pois xa non aplaudimos tanto. Que había ointes que dicían, gústame moito o programa, pero moito aplaudides. Digo, bueno, chico, por... Eso sempre está ben, claro, porque hai enerxía. Bueno, depende de se estás de público. Mellor se tes que aplaudir moito. Hai xente que dicía, xa está ben de aplaudir, Que tal estás? Como andas? Todo ben, todo ben. Hoxe tes que despedirte de nós. Xa, co ben que me tratades. Bueno, grazas. Hoxe, mira, xa non nos queda comida porque, claro... Papámola toda. Entre esta xente que papou as vicas Malena, que hai que darlle unha apertaza grande a mamá Malena, que nos trouxo as vicas e que as comimos, bueno, os que poden comer. Ti non. Eu non, porque son celíacos, son así repugnantes. Non pode, pero bueno, trouxemos unhas galletiñas. Unhas galletiñas que me duraron tamén ao primeiro programa, porque logo aquí esta xente que son uns boitres larpeiros, terribles. Son terribles, non deixan de comer. Por certo, imos xa saudar, non? O equipo habitual, Alejandro Martínez Pini, nos controis técnicos. Como estás, Pini? Hola, Carlos, que tal? Pois escoítote un pouco lonxe hoxe, non sei por qué. Así un pouco máis cerca. Así un pouco máis, preto. Fran Rodríguez, como andas? Boas e misteriosas noites. Que bonito, sí, sempre bonito iso. Pepe Capelán, hola, boas noites. Fernando Requer, que non ten micrófono polo de agora. Sí, non vai falar. Hai que lembrar que temos en marcha unha enquisa de Twitter que remata xa en poucos minutos. De feito, cando dea a unha! Efectivamente, estamos preguntando hoxe que pintaba Quique en Verano Azul. Esta é a pregunta que temos. Eu creo que Fran Rodríguez, que o que pariu esta pregunta mutante, esta consulta, debería ser o que dea e lembre as opcións que aínda temos por se alguén está dubidando que marcar e que votar no noso Twitter @como que non radio. Moi ben, pois as opcións eran... Sí. Era Quique un Anunnakis? Un Anunnakis, correcto. Segunda opción, estaba morto como Bruce Willis agora sí ao final do sexto tentido? Ben, pode ser, sí. Terceira opción, era un extra pesadiño do estilo Mocito Feliz. E hai dúas opcións extras que eran... Non, hai unha opción, hai unha opción extra. Si, non deamos máis, temos 4 opcións. Que era a de Pepe Capelán ou a de Fernando. Non, era a de Fernando e que non la contou. Sí, é verdade. Fora de foi en petit comité. Claro, fora de micro. Pero hai que decir, está moi ben, a de Pepe Capelán, citar, que era unha opción moi interesante, que era Quique producto da nosa imaginación. Ah, vale, pero esa non está, Pero puido ser unha alucinación. Non está. Ah, esa sí está, Eu creo que eso está, Ese non está aberta para debate. Alucinación colectiva. Moi ben. Pero bueno, a que propuxo Fer tamén así off the record, que din os guais da tal, estaba moi ben que dixo que era un viaxeiro no tempo, pero que estaba ali e non podía tocar nada para non cambiar nada, e non facer outra liña temporal. Moitísimos millennials preguntándose agora mesmo quen era Quique de Verano Azul. Home, pero os millennials saben o que é un viaxe no tempo, unha liña temporal, porque traballase muchísimo. Quique era o millennial traballa moitísimo eso. Quique era un rapaz que tiña así a cara de bolo,
de pan un pouco, a ver, de verano azul era o que tiña máis cara de bolo. Un rapaz estándar. Non era feliz, era estándar pero feliz. Él era feliz sempre tiña un sorriso na faciana. Dicía, que fai Quique? Pues, Bueno, está isto aí, queremos está, saber. claro. Isto queremos saber. Entón lembramos concretamente as asociacións, un Anunnakis, digo ben, Anunnakis, que se é produto da nosa imaginación. Anunnakis, entidade biolóxica extraterrestre para que non saiba un pouco. A ver, que somos servizo público, que aquí tamén se ven a aprender. Sí, eu creo que hai Anunnakis que escoitan o programa, que chaman moitos a Marcial polas noites e tal. Hai que ter moito cuidado porque no peixe, porque se non non anisaki, non fritas ben, non iso. Estaba aí colocada para penalti. Sí. Bueno, é que ás veces tamén imbúome do espírito de Pini. Entón, sabenme estas cousas. Bueno, temos dúas, e cales serán as outras dúas para que lembrar e entrar no Twitter? Anunnakis estaba morto como Bruce Willis. Morto como Bruce Willis, certo? Cal era a terceira? Un extra pesadiño. Mocito feliz. Bueno, pois podedes entrar aínda a votar, facémolo en @comoqueronradio. No noso Twitter, aínda que temos todas as redes sociais abertas para votar no Twitter, saberemos os resultados pois cando remate este programa. Quero dicir outra cousa, porque non sería senón este programa. Lembrar que hoxe é 19 de outubro, acabamos de entrar, témolo recén estreado, tal día como hoxe, pero no ano 202 antes de Cristo, preto de Cartago, Escipión, o africano, general romano, por se alguén está despistado, que entendo que case toda a audiencia coñece, vence a Aníbal Barca na batalla de Zama. É a nosa efeméride insulsa de hoxe, que consegue ter entidade grazas a Alejandro Martínez Pini. Bravo, grande Pini! Hipster! Que tal, Pini? Que tal, Carlos? Escoítote, ves? Hoxe sí que te escoito. Fálanos un momentiño, achégate o micro de Fran, porque te escoitamos baixiño, pero non pasa nada. Entonces, espérate. Non pasa nada. Ímoslo. Sí, dinos. A ver se me escoitas mellor. Sí, moito mellor así, sí. Voume repanchingar. Sí. Teño dous datos da efeméride esta. Escipión, o africano. Sí, achégate máis, senón non te escoitamos. A victoria foi tan loada, tan grande que despois George Dan fixolle unha canción. O africano. A sección de Pini, moitísimas grazas. Aníbal Barca despois, a posteriori aínda máis, fixo un centro comercial ali en Pontevedra. Moitísimas grazas. Sección de Pini, unha ponta ademais. Moitas grazas, Pini. Bravo, madre mía, como ven Pini hoxe. Espectacular. Está para xogar no Celta, Está centrando, bueno, xa dicimos que o espírito de Pini imbúe non solamente o presentador e director deste programa, senón a todo o equipo. Sí. E isto que nos queda hoxe, lembramos que temos connosco a Lucía Rodríguez, que ven aquí cumprir os seus soños, e tamén temos unha nova edición dese test extraño de Fernando RQR e unha biocanción de Pepe Capelán e ademais afondaremos un pouco máis nestas opcións das preguntas mutantes. Todo isto e moito máis no ¿Cómo que no? Isto é. Estamos na Radio Galega, estamos no Como que non, temos a Lucía Rodríguez. Grazas, Lucía. Hoxe é un programa dedicado a ti. Ai. Sí, porque o terceiro programa últimamente da tempada, desta trifecta que fago os nosos convidados, está dedicado a, neste caso, a Lucía Rodríguez. Temos moitas sorpresas para ti, xa verás. Seguro que me vou emocionar, xa sabes como son. Bueno, home, nos facémolo, sabes, porque te queremos. Se non faríamos nada, sabes? Se non... No, porque este programa ao final venga xente que nos cae ben, non? Efectivamente. Bueno, sí que hai moita xente que nos cae ben. Por eso tanta xente. É por eso tanta xente quere repetir. É a que lle caemos ben nós, porque senón tampouco ben. Sí, tampouco irían. Hai xente que ven por comer algo, Tamén, bueno, hoxe non é o mellor exemplo porque xa ve a xente no videopodcast que non temos. Papamos moito. Claro, porque xa acabamos a ver, temos un orzamento
limitado. Sí, xa. Entón, se comemos Quedou todo... todo no plató, Sí. Home, que fíxate isto todo, cartón pluma, unha réplica exacta do meu salón, e que eu síntome aquí como na casa. Por iso queremos que vos sintades tamén aquí os convidados como na vosa casa. Imos facer moitas cousas hoxe con Lucía Rodríguez. Lembramos que temos ese soño que a semana pasada xa nos alumbrou un pouquiño. Hoxe imos afondar aínda máis nel, porque ti dicías, por se alguén está escoitando e non estivo connosco a pasada semana, que o que querías facer que non tiveches a oportunidade de interpretar era... Eu decía que o mellor podía facer como en ficción, isto vaya por diante, En como ficción. facer que morres, que eu non sei como fai a xente para morrer así que sea creíble. Gustaríache aprender a morrer. Non a morrer en máis cousas, pero o mellor eso pareceme das cousas máis complicadas que pode facer un gran actor ou unha gran actriz. Morrer é bonito, Temos ademais un especialista Sí. de cine e televisión, isto é en serio, E non? que tal morre? Morre bastante ben, porque eu sempre que o vin en series de televisión mataron, e cine sempre. sempre o mataron. Oe, como mataron, pero moi pois sí. ben, dun xeito limpo, sen sufrir, quero dicir, moi ben. Bueno, ás veces sufrindo un pouco, pero que a previa, o momento da morte, preciosa. Logo, un pouquiño de tensión antes. Sí, logo xa unha vez que chega o instante ese do Antesala da morte un pouco sufrindo, pero bueno. Pero logo despois xa o Moi ben. Sí, bueno, el agora non pode falar, é un momento no que temos castigado a Fernando RQR. que temos que aproveitar. Hai que aproveitar que non ten micrófono. Imos lembrarvos a todos os que queredes votar en Twitter, darvos máis datos, porque sabemos que Fran Rodríguez pode iluminar as vosas cabezas e pode dar un último empurrón para que entredes en Twitter e votedes con máis criterio que pintaba Quique en Verano Azul. Chega o momento de Fran Rodríguez. Fran Rodríguez, benvido, como estamos? Ben, aquí pensando en Quique. Estás pensando en Quique, non? Pensando en Quique porque Volvo a escoitarte baixísimo, non sei que lle pasa esa... era como Boicó, o Boicó. Ai, agora sí. Ahora sí. Adiante. Pensando en Quique, pensando no triste que foi o seu percorrido en Verano Azul, non? O pouquiño peso que tiña como personaxe, a pouquiña chispa, non? Era tremendo. Daba moita pena, sempre no fondo, sempre intentando figurar, Por exemplo, eu lembro ben que Desita tivo un problema aí, como unha pequena depresión. Desita, falamos de Desita era das gafas. Desita era das gafas. Vale, Tiveron unha depresión ao longo da serie, entón os pais, para compensar un pouco, porque había aí un problema, non, de familia, dunha deconstrucción familiar moi típica, moi propia do Spielberg dos anos 80 tamén. Neste momento, para que ela non caese na depresión, regálanlle un avespino, non? E de repente Desita pasa a ser a da Vespino. Pois non? Ten unha entidade, te queres decir que ten unha entidade como personaxe dentro da serie, Por ¿no? exemplo, Pancho, hubo un momento no que quería seducir a Bea e colleu un cabalo branco, púxose unha máscara e cabalgou pola praia montado nese cabalo branco para intentar seducila. Todo o mundo tivo o seu momento. Piraña, Tito, Javi. Home, Piraña e Tito contaron comer. Isto non sei se o temos comentado xa neste programa, comer para crecer, que é un hit que debíades ver no voso YouTube de Garda. Non, se non, ti non coñeces, pola cara non coñeces comer. Era Comer para crecer. Sí, me acordo. Sí. Pero é Quique, ¿no? Quique, que aportaba? Quero dicir, nunca comentaba nada, non levaba iniciativa en ningún momento. Porque era reservado, mellor, era un home reservado. Non sei, nunca estaba no primeiro plano, non? Nunca lle preguntaban tampouco nunca lle preguntaban. Quique, que che parece isto? Que tal vai, Quique? Como estás? Como te sintes? Home, como levas o verán? Facíanlle máis caso a Tito que a Quique, e iso a Quique tiña que escocerlle de xeito. Claro. Pero Quique tiña sempre boa cara.
Como llevas cocer, Quique Bueno, estaba... Bueno, Él era feliz. Tiña Quique era feliz. cara neutra. Que fixo en Verano Azul? Como Keanu Reeves, non? Cara neutra. Cara neutra, unha cara neutra, unha actitude neutra, un papel neutro, entón non, pois algo tiña que ser. Tiro o dos Anunnakis porque hai un episodio moi mítico, La Burbuja, no que aparecía un alienígena, non? Que falaba con Chanquete, falaba con Julia, pedíalle un tomate a Chanquete con esta música que facía. Iso facíano tamén os Nabucodonosorcitos, non. Sí. Non, os Nabucodonosorcitos, non sabedes de que estou falando, non? Eso sí que non, xa. Barrio Sésamo, non lembrades. Non, os Nabucodonosorcitos era os animais que tiña Epi nunha maceta no balcón. Correcto. Os Nabucodonosorcitos. Bueno, buscaban así, imos ir de excursión. E falaban así, pero tiñan, porque eran pequenos, entón tiñan a voz afrautada. Como pitufín. Pero os outros eran os marcianos que Efectivamente. entraban Que decían radio. Sí. Bueno, se Bueno, se non entendedes esta, tamén estamos abrindo unha porta aos millennials. Efectivamente. Fernando Requerre sempre di que aprende moitísimo neste programa, cousas que o mellor non serven pa moito, pero A ver, aprende. estamos falando do único incidente UFO que hubo en Verano Azul, que este episodio Ai, que che digo de sí, la sí, burbuja, entón con esa música de o un tío así como un hippie achegábase a Chanquete e decíalle, por favor, ¿me das un tomate? E Chanquete como volao colleu o tomate e yo daba sin preguntar nada, non? Tiña como certo poder mental. Entón, por aí o do Anunnakis. Por iso, porque o mellor Quique chegou nesa remesa. Nesa mesma remesa, nesa mesma nave, pois un soldadiño un poquinho máis raso, igual, pois que non... Pode ser. Bueno, nós queremos saber que pintaba Quique en Verano Azul, que é unha pregunta que nunca nos fixemos, e iso tamén subraya un pouco a importante que tiña Quique, non? Que ninguén se preguntou por Quique, porque, por exemplo, que Javi era outro, non? Javi, o que fixo logo pelis e tal. Javi e Pancho fixeron unha boys band. Javi e Pancho. Igual Quique se chinou por... E de cita, este é un dato, como xa estamos un pouco pois neste horario, pois de cita había unha película que se chama A Tope, dos anos 80, na que aparecía como adolescente conflictiva. Sí. Bueno, non vou a aceptar a escena, pero tiene unha escena un pouquiño forte nun sofá. Tórrida nun sofá de cita. Sí. Tórrida, pero é Quique. Que foi Quique de non Quique? tivo, Que foi de Quique? Non tivo esteas tórridas, que saibamos Non, tampouco. nin tórridas, nin non tórridas. non tiña esteas. No, Quique acabaría Verano Azul e dixo, bueno, pois mañán ao colegio. E dixo, vale. O mellor dixeron yo mesmo cando eu tiña un grupo unha vez que acabamos un concerto e fomos a falar co dono para que nos soltase o parné e nos dixo aquí lo de a seguir en el mundillo, que era un pouco como non vos vou a chamar nunca máis. Non sodes vos, pero vos tentade, non? Penso que eso tamén pois igual lle pasou aquí, que igual lle dixeron a seguir en el mundillo, nunca máis lo llamaron. Sí, por eso que en plan que o rapaz, pois eso, como era, si era un extra pesadete dese, que é unha boa opción tamén. Sí. Que pues, acabou a serie, me desmontaron todo o rodaxe ali de Nerja e tal, e o día seguinte, bueno, Quique, que ahora? Pois o colegio. E claro, ninguén lle preguntaría porque pasaba totalmente desapercibido. Tamén pode ser que unha vez grabada a serie e comprobado que este rapaz estaba aí colándose en plano constantemente, Mercero decidise darlle un nome que foi Quique. Sí. Pero, bueno... Claro, si non sería Niño 2. Niño 2. Niño 2, Bueno, efectivamente. Bueno, pois nada, que saibades que estamos preguntándonos, aínda tedes tempo, quedan aproximadamente uns 40 minutos para responder a esta dúbida mutante de Fran Rodríguez. Se alguén o coñece, que xa lle pregunte directamente a él e non lo lo fala saber. Porque sabemos Juanjo Artero. Bueno, eu penso que era como o final de Frankenstein, poñía The Monster e poñía símbolos de interrogación. Eu penso que Quique era un pouco Quique, símbolos de interrogación. Sí, que di Fernando Requerre apunta que veña o fin de ano de especial pixama, festa de pixama que imos facer, pero non sei se estará Quique. Claro, que nos estamos metendo outra vez en fonduros, claro. Que non vou entrar outra vez. Igual facemos un... Non facemos un Tate Montoya nunca. Xa falamos un Tate Montoya e claro, logo preguntamos que lle pasou a Quique, logo pasa o que pasa. Polo que sexa...
Aparte sempre os millennials son os A que ver, nos que foi meten nos lameiros estes, Que foi bonito o teu saúdo a Tate Montoya. Tate, non sei se estás ou non estás, bueno, onde Pero estés. eu fíxeno dende a inocencia e a boa fe. O que E pasa é que dende estou o rodeado cariño, de xente que ten moi Terías mala que telo idea. feito dende a Ouija. Xa, bueno, en fin. Para rematar, vou cortar isto xa. Para rematar este momento, eu creo que hai que suliñalo cunha sintonía que está nas cabezas de todos os que teñen a lo menos unha idade, que esta, dalle aí, Pini, anda. Ou dúas. A ver, que se escoita. Vale, moi ben. Gustoume moito a versión de Fran Rodríguez. Grazas. Voten, amigos, aínda teñen tempo. Imos pasar a outra sección que xa está agardando, porque dixemos que este terceiro programa está dedicado aos nosos convidados, en este caso Lucía Rodríguez, e imos entrar nunha sección que ten Capelán, porque Capelán está maravillosamente multifaceta este ano. Son como Windows 10, pero ben. Sí, efectivamente. Pero funcionando. E temos un cariño para ti, pero antes de que o recibas, imos darlle a Capelán a entrada que se merece na radio, porque ten sintonía. Non me digas. Claro, Sí que teño, sí, claro. Hombre, sí que tes, é moi bonita. Dalle, podemos, Pini. Claro, ves? Bueno, pues unha sintonía moi chula, moi rollo Blues Brothers, que me gusta. Bueno, que está directamente sacada dos Blues Brothers. Claro, Por eso é pues, moi rollo Blues Brothers. moi semellaba, non? Sí, Hey Bartender chamase esta canción, esta é o track instrumental. Este o Claro, ei, camareiro. Hey Camareiro, efectivamente, que ademais, mira que ti como Moi ben traballas. traído, porque A verdade é que non o pensei, pero mira, está moi moitos anos. Sí, señor. Bueno, pero non viñemos aquí para falar de min. O No. día que me faga a miña propia biocanción. Faríaste a túa propia biocanción. A mí parecería un momentazo a Metarradio. Sí. A ver. Mira, podría ser un peche fantástico para AT4. Vale, comprocho. Vale, mercado está. Veña. Autobiocanción. Autobiocanción, Que iso como sería. nombre de Transformers, ¿no? Sí, de autobús, Estaban esos sí. en los De Decepticons. Autobots, claro. Os Decepticons e Eu Autobiocanción. son máis de autobiocanción, que Sí, esos que eran sí, moi buenos. Bueno, pues nada, xa sabedes de que vai a sección, porque xa levamos con esta dúas. Entón, a xente xa está acostumbradísima. E é unha canción que lle dedicamos pues, a cada convidado que ven. Entón vamos a cantar ya a Lucía Rodríguez, onde fixemos unha pequena escolma lendo a súa Wikipedia, o LinkedIn, o Qué bonito, bueno, Qué bonito iso, esa rede social en galego. LinkedIn, é dicir, bueno, claro. Como un supoñer sería, en galego sería LinkedIn é un supoñer. Porque o din outros. Claro, LinkedIn, sabes, LinkedIn, non o digo eu, din eles. Claro, Hai Galipedia LinkedIn, tamén, xa, pero iso gusta moito, que sería aquí un supoñer. O que pasa é que o mellor como vender rede social como un supoñer, o mellor non é moi comercial, pero gustoume moito, LinkedIn. Bueno, pois nada, pois estás preparado? Sí, eu está. estou a tope contigo. Quedas coa biocanción A ver. de Pepe Capelán. Ela dende moi pequena tivo que estudiar e máis traballar. Ali en Castro Caldelas na pastelería xunto a seus pais. Fan unha bica que está moi rica. Bica Malena merece a pena. Tiririri, ela é Lucía. Lucía Rodríguez mira, Lucía Rodríguez mira, ela é Lucía. Sempre tan guapa e tamén tan sonrinte Lucía.
Os sábados pola tarde podela mirar poñendo a TVG. Unha rapaza moi querida en toda Galicia, por algo será. É moi coqueta, toca pandeireta. E o rebolando está presentando. Tiririri, ela é Lucia. Lucia Rodríguez, mira, Lucia Rodríguez, mira, ela é Lucia. Sempre tan guapa e tamén tan sorrinte Lucía. ¡Bravo! Grande Pepe. ¡Qué bonito, Pepe! Maravilla. Completamente live. Moitísimas Dende o grazas. como que non podes apagar o xa podes apagar todo. Grazas, moi amable, Grazas, para grazas. que Hasta non nos faga sempre. máis ruido. Dicía completamente live dende o como que non para Lucía Rodríguez. Que che pareceu? Emocionante, total. Qué bonito. Pareceme super bonito, Pepe. Moitísimas grazas. Tes un talento super especial para estas cosas. Un talento bastante trapalleiro. Porque Porque no. ademais encántame facer así as cancións como que rimen mal. Sabes, pero O sea, era unha canción para Tirirí. exactamente. Ven amigos, Muy seguimos bonito. mantendo o nivel deste programa. Non pola canción de Pepe Capelán, senón polo comentario de Fran Rodríguez. O comentario do noso director de contidos é sempre acertado. Sí, sí, Gracias, bueno, xa Pepe, sabes gracias. que... Estoume labrando un futuro, vedes, non? No, sí, estás asegurándote polo menos toda T4 no como que non con estes comentarios. En fin, bueno, Lu, que che pareceu? Muy bonito, super. Yo decía que emocionante estas cosas. Bueno, sobre todo que poderla utilizar como propaganda No, para a hostelería. por exemplo, entre outras cousas, a Malena vai quedar encantada con isto, seguro. a Home, miña eso nai. espero, porque temos que, a ver, agora podemos confesar unha cousa Sí. que pasou entre ti e máis eu, que de toda a xente que está aquí neste programa, en este estudio, podo decir que son o único que estuvo na cama de Lucía Rodríguez. Como que foi? E ademais, Perdón, pero que é titular certo. é este? Pero é verdad. A ver, non estuven na cama de Lucía Rodríguez No, ao mesmo tempo que Lucía Rodríguez, Pero son detalliños, sabes? Eso sí te pos tiquismiquis, pero que estuve na cama de Lucía Rodríguez porque fixémoslle unha reportaxe moi bonita o ano pasado no Adiviña que ven esta tarde, estivemos na Moi súa bonito. casa, estivemos con seus pais, enseñaron os seus pais que teñen a habitación como eso, que marcha a nena para estudiar para fora e teñen con todos os cadros da comunión, os peluches, todo eso tal, como se acabara de marchar. Quedou igual, non? Quedou igual, Total. como un santuario. Que bonito. De feito, O santuario. cando Lucía Rodríguez se xubile, que teña recollido unha chea de premios de como comunicadora en Galicia e se toda unha estrela tal, haberá xente que vayan peregrinación ali a Os a becarios, habitación. non? Os becarios. Haberá, Xente que claro, empeza. estudantes de comunicación audiovisual que se irán ali de peregrinaxe a pasar os apuntes polo escritorio de Lucía Rodríguez para que lles dé a sorte. Sí, sí. Ves, Será fermosísimo. iso será moi bonito. Que Eu, se fan iso, diríalle aos teus pais que cobren entrada, porque tamén Sí, se ¿no? van pasar, digo, que saquemos algo de rendimento, ¿no? Que va, no, se sabes que cando é cuestión de fe, esas cousas son... Que sexa rendible. Que poñan senón- un laguiño. Home, mira, RQR xa ten por fin o Bueno, micrófono. que os vanse encomendar a Lucía Rodríguez. Pero sabes o mellor de todo, que tamén coñeciches a Troy. Sí, eso tamén é verdad. Máis majo. Máis bonito. Troy é o miña o meu Falamos de Troy creo que a semana pasada, que xa non Sí. sei se falamos en antena ou Eu cando sempre que estamos... podo falo de Troy, Pero porque está- como adoro a Troy... Está moi ben, sí, falamos hai 2 semanas, sí Sí. que falamos del, pero segue Sí. ben, non? Segue ben con calma. Sí, que sí. Slow life, non? El é así, el é ese tipo de can tamén, Bueno. que son lentos. É un xa No, lento non é tranquilo. É tranquilo. É de boa paz. Non, Que ten- diría miña nai, é de boa paz. Ten- Non se mete Pero con mellor nadie. estresado non vai. Ten pola os vida. seus tempos, é o que Claro. hai, bueno, como ten que ser. E nos imos aos tempos de Troy. Vos moi ben. Ves, Claro. eu teño que aprender a ir aos tempos de Troy. A ver se en algún momento xa é unha cousa miña persoal. Bueno, imos pasar á sección que moita xente está agardando Vaya. para comprendela. Moitos porque lles gusta. Este é un momento como dicotómico do programa porque hai xente que quere ver como adorar ao seu como chamalo tótem, non? Non só Millennial. iso, Carlos. Sí. Temos que facer mención especial a que se puxeron connosco en contacto connosco a dirección dos premios Ondas, Sí. os premios máis importantes da radiodifusión nacional, dicindo que disolven
os premios. sí, que o escoitaron a sección de Fernando o pasado programa e dixeron acabouse. A radio convencional está morta e dende agora van a ser os premios Fernando RQR polo sinxelo feito de que acaba de inventar un novo formato de comunicación. Isto xa non é nin radio, nin metarradio, un nin Big Bang, ¿no? Pero radiofónico, ¿no? Sí, é como un buraco negro con un se horizonte de sucesos donde non sabes o que vai precisamente a suceder. Sí, bueno, que non se entendeu, vaya. Iso o que non se entendeu, efectivamente. Estamos entre iso ou a ver se hoxe sí, non? Preséntame, Carlos. Sí. Adiante, preséntame, Carlillos. Como podes empezar? Eu non sei como podemos empezar unha sección con un tipo que che di Preséntame. Porque é como presentas ti, Carlos, según él. Como sempre me presentas ti, Carlos. Árgame. Pero non falo, é que eu non falo así. Pero, bueno. A ver, non é que sexa eu. Ten os seus tempos como a Troy. Sí. Sí, pero non se parecen en nada, non se semellan os de Troy, xo digo. Cuidado, que te llevo as... Sí, aí está. Bueno. ¿No? Arrastranche tamén. Troy non ten fourellas así. Troy arrastranche polo chan. Pois a min casi. Preséntame, Carlos. Vale, vou presentalo aínda que me sinto un pouco presionado. É o momento da sección que xa ten nome desde 2 semanas. Titúlase, non oídes entender, pero titúlase Cheira a Kashmir con Fernando RQR. Cheira a Kashmir, RQR non para. Cheira a Kashmir, a la máis cara. Cheira a Kashmir, non me des a vara. Xa sabías cando me mercaches que viña a contar a Cheira a Kashmir, RQR non para. Cheira a Kashmir, a la máis cara. Cheira a Kashmir, non me des a vara. Xa sabías cando me mercaches que viña a contar a RQR. Chega un aplauso para Pero que está pasando aquí? Autobombo, bueno, tamén porque por exemplo, podíamos dicir non ten a boa, pero os que somos do como que non sabemos que a ten porque ten vido de público moitas veces. A traer croquetas. A traer croquetas, por exemplo. Sí, non che cadrou. Non te preocupes que a próxima vez que veñas se estamos xa con público, vale? Cando estea cousa, cando voltemos á bella normalidade, que hai moitos que estamos desexando voltar á bella normalidade, pois dicímoslle a boa de RQR, porque aparte fai unhas croquetas, as croquetas de poldita, chámanse. Como é? Polda, chámase polda. Sí. Son super famosas. Ata na radio galega as croquetas de polda. Sí. No, mira, en fin de ano se ves Lucía. Non, como se ven, o sea, hai croquetas de pollo. Sube aí a RQR porque RQR temos unha cousa que ou fala que nos estoupa os oídos e logo aparte que aínda non aprendiu a colocar a orientar. Sí, no, agora está falando así como tengo o micrófono mal, claro, non é así. No, a min a xente dime que saturo sempre. Sí. Pásame sempre. Bueno, en fin de ano hai croquetas de polita. Vale. Sí? Eso queda dito xa. Encántame o menú de fin de ano con croquetas, pixama, vale, pero perfecto. Espera, vou facer unha lista. Anota. Sí, vou anotar, porque logo estas cousas quedan como vaguas na choiva, sabes? Como Blade Runner. Dicimos cousas e logo nos. Entón, vou facer dende agora, vou coller, por favor, Pini. Creo que tes por aí folios aí detrás, No, pero non gastes, Carlos, por sí, detrás no, por detrás non, ese azul. Grazas, vai yo pasar para que o vexa a xente do video podcast. Isto vai ser a lista da festa do pixama do fin de ano. Lista de festa do pixama fin de ano, que será fin de ano 31 de decembre. Coincide este ano, creo que sí. Coincide aí. Anota. Vica, Quique. Ai, sí. Espera. Pixamas. Espera, pixamas, todo o mundo. Pantuflas, Pixama. Mis pantuflas. Admítese tamén, na festa de fin de ano, admítese pantufla ou mesmo calcetín con goma por baixo, que non, pero con borreguillo por dentro, non? Bueno, aí cada un dependendo da calor interior. Vale. A min gustaríame que viñera tamén o pelo de Nicolas Cage. No, iso non pode ser. Esquijama entra dentro da etiqueta.
Sí, podes traer esquijama, pixama, quero dicir, todo o que Que é sexa esquijama? Así completito de vale. primer. Es Esos decir, dos que veñen de primer. Esos que veñen así Es que todo. teñen orellas de coello. Esa. Eu teño un vale. que me bueno, unha peza que se chama, sabes, que agora Sí. é un disfraz moi A xente recorrente. empregado no entroido. Sí, moi recorrente na xente nova, Sí. unicornios e cosas así que van e din, Ah. xa vou disfrazado. Sí, É verdad, e 2 anos fun de sí, unicornio. sí, pues, ves, ella tamén así dunha peza, Sí, o ves? que pasa que era un XL e arrastraban polo Pois chan. pixama vou poñer entre eu tamén no entroido acabei Unicornio arrastrado. sucio. Fran Rodríguez. Non, eu igual que eu igual poderíamos intentar invitar ao pelo de Nicolas Cage. Bueno, pode ser Que veña, non? Pois sabes como vou poñer? Vou poñer anotando na Sí. miña lista de fin de ano. Que isto a xente di, pois seguro que o teño preparado. Non, surdiu así. Na miña lista de fin de ano vou poñer pijama e esquijama vou no poñer entre corchetes. Como estamos nesta sección, vou poñerlo entre corchetes, vale? Veña. Esquijama. Entón, temos iso, croquetas de polda. Sí. Porque isto sí. teñen que ser, ten que preparar a túa boa Sí, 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 croquetas para fin de ano. Que non hai Iso, problema. Vale, croquetas. Como se queredes comer 12 croquetas. Non hai Iso problema. paréceme- Pois mira, eu quero comer 12 croquetas. Bella. Ay, Pero é verdad. Sí, en vez Pero, de cuidado, 12 segundos facemos 12 minutos. Isto estaría moi ben porque nunca fixemos unhas badaladas Con croquetas. en vez de cada hora, cada segundo, quero dicir, ou cada 5, como poñen, cada minuto. Ves? Entón podemos facer os 12 últimos minutos do programa as badaladas Con croquetas de con croquetas de poldita. poldita. Podemos Veña, vai, medir croquetas. directamente o tempo en croquetas, Carlos, que tamén xa é Ou como- unha croqueta, que é moi Qué un conde Draco iso. Sí, Unha sí. croqueta, Unha dúas croqueta. ¡Catro croquetas! Bueno, pode ser. Non sei de que falades xa, Croquetas, fai un rato bueno, que non, igual, non sei. busca en YouTube. Croquetas de polda, Vica vas Vica da traer? Malena, sí. Sí, Vica traes para postre xa. Home, claro. Bueno, para postre ou para primeiro prato que aquí hai de todo. Sí. Vica, moi ben. Apunta ya Pepe uns hot dogs desos que lle gustaron moito a semana pasada. Que a semana pasada hai que Os dicir perritos. Os jodos. Os jodos, Jodos, os hai que perritos. dicirlle a audiencia, Os canciños quentes. hai que dicirlle a audiencia que trouxemos de catering uns cans quentes, canciños unhas quentes. cousas. Sí, Un trouxemos jos dos. a semana pasada, hoxe non hai. Non. Pero a ver se o traemos para a semana que ven. Tiveron moito éxito. Moito. Sí, moito. Para a semana que ven creo que pedín mini pizzas. Veñen quentiñas Hai que- tamén hai pero que- outra cousa. Carlos, eu teño que empezar xa, Bueno, vale. Espera, vai apuntando, vai Ui, apuntando. sí, Carlos, que logo non lle Despois chega non o teño tempo. tempo. tempo, É que claro. mira, o que me Ai. pasou no último test, Sabes a que hora tes que acabar? a unha. Vale, veña. O último que me pasou a semana pasada que non tiven tempo. Bueno, fai unhas semanas que non tiven tempo para facer o test. Sí. Claro, Por eso quedei un pouco curto. Claro. Pero hoxe, Lucía, Que? hoxe vas flipar. Por que? Vou medir se estás máis preto dos tiktokeros ou dos bupecou. Miri, casi te pillo. Que son- Pero a sección fago eu. Que son dúas titulacións equiparables. Por eso Claro. os pon, sabes? TikTok, Sí, Bupecou. sí. Eso para irche explicando. E de paso tamén reforzamos. Como a coa semana, audiencia. como a última vez, non entendiches moi ben Adiós. o tema de A ver, para a xente da radio, está sacando cartulinas. Cartulinas, cuidado. Vale? Xa dicimos. Podedes vos sentar e Sí, facer sí. unha infurrelax. A ver, ou Con tranquilidade. a última vez Acabo de ver un corchete. non Carlos. se entendeu moi ben Sí, sí. o sistema de puntuacións. Hai un corchete. Eu fixen Ai. unha especie dun gradiente Sí, que gradiente. mal chamouse cicatriz, Sí, vou aguantar isto Era para unha que cicatriz. Fernando poida operar pero libremente. desta volta temos un gráfico tipo queixo, Ah, Diagrama de diagrama de queixo, de quesitos, tipo vale. trivial. Entón, Vale. todas as respostas que se acheguen ao TikTok van a ir de vermello, vas a ir pillando Vale. unha porcentaxe de vermello, Vale. e máis se achegaste máis a Bupecou, según sempre Según o teu criterio, o meu Fernando, o sea, según o teu criterio. sempre objetivo da que me sae a min, do meu Sí. da miña alma. ah. O Dixo- rapaz dixo- que está afogado nun charco, quen é? Temos aquí a sí. no, mira, Iba a de que- preguntarcho. o temos unha Fai como a ovella de Cheira Cashmere. temos Correcto, temos unha como se chama eso, home? Cando pos un colorciño e daslle un valor. Sí. Como se chama? Darlle Poñer valor a un- un darlle valor a Bueno, un co- se vai de vermello e TikToker, vale? Vale. Entón ali temos a Truenito,
Pero Truenito. como na última vez díxose que quen fora o das gafiñas, como se chamaba o das gafiñas? O das No, gafiñas? ti primeiro tiñas a George Michael A George Michael. Michael. Pero este ano Pero dixémosche que eran máis Dylan McKay. claro, A ver, pero vou tentar explicarlle a xente o concepto que este vas moi mal. A ver, el ten na cartulina que me para estás os da radio. que ten Pepe Capelán. Claro, que ten Pepe Capelán nas mans, aí agarrando. Ten como representando aos tiktokeiros a Truenito, que resulta que é un Quen é cantante. Truenito? Trueno. Truenito, Bueno, Truenito é un- ves? Vale. Para. Él é Trueno. Non me apuntes aínda. Vou Non che me apuntes. pintar xa. No, me penalices. No, trae. No. É que hai que saber quen é Truenito. No. Mami Chula, Bueno. GPS. Sí, bueno, A ver, pois que nada. se apunte. Claro, claro. Pois casi que se apunte. Sí, sí, ti nada, ti que che apunte. A ver, eu Lucía, teño nada. que recoñecer que eu son de Bupecou. Claro. Queixiño en laranxa. Vale, Sí, bueno, sí, pero aparte Truenito, acaba de coller un laranxa que se non ve se moi ve. ben, se ve moi moitísimo, ben é moi televisivo. porque É que non é que non faga sección para radio, non faga nin pa tele. Bueno, Bueno, vale. seguimos, adiante. Entonces, Primeira proba. No, Vale, espérate, veña. necesitamos un Ah, referente. perdón, un referente de Bupecou. Bupecou. claro. Teño que confesar unha cousa. Collí un fulano que faime a mí moita gracia, que é o Brad Pitt dos pobres, que non me lembro como se Val chama. Kilmer. Val Kilmer. Que? Que é o falta de Brad Pitt respeto. dos Val Que Kilmer. falta Val de Kilmer, o respeto. Brad Pitt dos pobres. Ademais, Val Kilmer moi mal. Val Kilmer xa Oxe, tocao, Xa moi mal, tocao. Entón, imos Val a Kilmer xa Vou a poñer. indo a mercar a Capravo. Sí, sí, sí. A peor versión de Val Kilmer. Val Kilmer, feito por os rapaces de Muchachada Nui, prácticamente. Eu Pois quería- a imitación de Val Kilmer de Joaquín Eu Reyes. quería apuntar unha cousa que pa os que están na casa e non ven o gráfico só lle falta Vicente Vallés diante. O sea, Está, vamos. está tan ben feito, non? Sí, Non sí, te non. entendo. Fran, non te entendo. Vale. Imos aló. Adiante coa proba. Primeira proba, Lucía, preparada? Veña, preparada. Preparada? Lista. Claro que sí. Ah, que che pos Sintonía. que pos sintonía ti mesmo, bueno. Por A certo, primeira pregunta, a primeira proba. que Vale. ninguén perda como está Primeiro. pegando na cartolina a Val Kilmer con É todo- cinta de carroceiro Sí, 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 espectacular. todo Que Muy- culpa tería Val Kilmer, pobriño? Primeira, como se chama esa que facía o Anxo ou algo así tiña unha, ¿no? De que era un espía El ruso. santo, el O santo, santo. o santo. O santo, Ah, o santo. vale. Primeira proba, Fernando Primeira Regueiro. proba, adiante. Esta proba chamase The Fake News. Vale. Veña. Porque é moi de Twitter, xa sabedes que eu collo cousas de Twitter, de Instagram, Sí. cousas, digamos, tiktokers ou modernas, Sí. e o que fago é facelas analóxicas, Sí. e porlle cousas máis dos entendichesme, non? Sí, Totalmente. Quixen Todo recoller un o pouco- mundo nas súas Claro. casas están Entón, entendendo Fake perfectamente news, fake que news, hai fake unha news. cartulina. Todos sabemos que en Twitter Non hai- faledes todos a vez porque senón sí que non se entera. Todos sabemos que hai en todas as redes sociais RRSS temos fake news. Entón, vouche dar dúas novas. Vale. Unha é real e Ajá. outra é fake news. Vale. Sendo tan sinxela de explicar, por que redaches tanto? Entón, ti tes que dicir, Dalle. ti tes que dicir cal é a verdadeira. Vale. Primeira nova, que pode ser fake news ou non, Vale. é un ano de Non, aislamento. perdón, un apuntamento de inglés. É fake news igualmente, porque non existe new, sería un novo falso. Digo Como que di? Digo que non é por ser unha nova non é fake news, en inglés é news sempre, en singular e en plural. Adiante, podes seguir. Flipadito. O renacentista. Por certo, gustoume moito o teu Falta de respeto, perdón. Non, hai xente que está aprendendo Bueno, idiomas e Primeiro logo falta de chega respeto aquí. a Val Kilmer xa me parece a Totalmente. flagrar. O de Val Kilmer non ten perdón, pero bueno. Gustoume moito a interpretación de Barrio Sésimo, decir, de Verán Azul Kabuki. Kabuki. Foi moi kabuki, moi xaponés, gustoume moito. Adiante coa sección. Adiante coa túa fake news. Un ano de aislamento no reality Edén sen coñecer que foi cancelado. É dicir, un axente estivo un ano despois de que cancelaran O programa. estiveron aí e Vale. ninguén llo dixo. Eles seguían ali facendo os súas rollos de reality. Conoce un caso parecido. Meteron nunha casa de Gran Hermano e non sabía que remataran xa que cancelaran Iso todo é. un ano antes. E El outro seguía é- ali dicindo, "Jopa, canto duro." Os- Claro. Normal. Eles tiraron, a ver, Vale. e outro é Esa é unha, os fans de Malú reúnense no balcón da súa casa e lle gritan con Rivera no. Que isto tamén cuidado, cuidado con. Estas son as dúas news. Sí. Sí, porque News, son dúas, correcto, claro, news. news. Sí, sí, E son unha dúas. delas é fake. E unha delas é unha fake news.
Imagina, Lucía, o doado que era explicar todo isto nun par de minutos. No, en 30 segundos. Pero iso, eu penso que se non ten que ver si eres de Pupecou ou TikTok. Bueno, é que Sí, porque a xente nova estamos como Sí. moi afeitos ás fake news. Que queres dicir? Entón- Como que a xente nova? Que estás insinuando? Estás Que chamando vos son bella, nova. Lucía. Eu estou aquí para dictaminar. Se nova ou non? No, Bueno, nova estás es, arranxando. nova es moi nova. Sí. Pero claro. se a túa alma É nova. nova tamén, É nova. non? Claro. Es nova, es moi new. news que non se Fake di no, new. Fake no. Fake no, es new. Na túa cara, Carlos. Eu os Adiante, conche- Lucía. Vale, Responde. pois eu penso que a fake news, fake news é a segunda, a de Malú. Que pasou? É correcto. É correcto, moi ben, Lucía Rodríguez. Collemos o vermello. Mira, e os corchetes Aínda que podería ser. Bueno, sigo sin título, Seguimos perdón. Pero Sigo sin non título. era Cheira Cashmere. No, Cheira Cashmere é da sección, pero esta é unha Pero- subsección que é o test para saber como vai o chollo. Está Vale, ben, vale, está ben que vale. informes ao director de contidos do que vai a túa sección e de que vas facer. Moi Collemos ben. o vermello e Vale, imos lle dar un 25% do queixo atentos. Vale. a TikTok. A ver como representa Fernando Reguerro un 25%. Moi ben, E aparte, moi mira, ben. moi ben. Pues mira que clariño vou poñer. A percepción. 20 Moi ben, acaba de poñer na cartulina 25. 25%. Hai claramente un 25%. Seguimos, segunda proba. Se É dicir- houbera unha pizarra, Claro, Xa mira, sería- eu digo unha cousa que para a xente que está seguro debecendo por recontar o que leva Lucía Rodríguez, hai que dicir que leva un 25% de TikToker Sí. e digamos que o mellor a abuela pluma A que grosso diría- modo. Eso que será un 15. Outro Iso es tanto. un 17. 23 con 5. Como? un 17, un 17. Sí, bueno. No, Por como non un coñecer a Truenito. Sí, sí, hai que fastidiarse. Bueno, veña, dalle. Non afontes aí. Non con afondes porque Brunito. o mellor tes un 35 logo. Bueno, Veña. a segunda proba é complicada, Xa vos lo digo. Vale. A segunda é comprender a miña xeración e a seguinte. Imposible. Entón. O sea, es Bupecou xa, pero comprendela Bupecou... a que nivel? Vou Comprendela a que nivel? a nivel musical. Imposible. En dialecto. En Estás en dialecto. preu. Vou En poñer- preu universitario antes, sí, anterior. xa. Vou poñer unha canción, Vale. a primeira estrofa nada máis, os primeiros versos. Sí? E se esquen de entender unha frase, Vale. levas todo o premio. Pero está en algún idioma que non sexa cooficial. Está, bueno. Vale, bueno, é igual. Ti ¿Para qué dalle Pini, preguntar aí? dalle Pini. A ver Dalle se Pini. entendes algo. Unha frase solo. Vale, atenta, Estoy... A ver, está complicado, por lo de agora entenderlo. Comprendes ou non? De momento non entendín. Aí vai. Espera, que venga Ahí vai. agora. Tiña unha intro longa. A ver que sacas ti de aí, Lucía. Xa. Deixa, Pini, deixa. Corta, Pini. O mellor non era esa, Sí, non? era esta. Ah. A ver que entendiches aí, Lucía. A ver. Pareceume, pero creo que non... A ver, ti di unha frase que comprenderas de aí. A ver se comprendiches algo. A ver. Ah, que Pero vamos conceptual, a ver. a prova é Sí. conceptual. É conceptual, claro. Vale. Mira, vou cambiar a prova. Vouche dar dúas opcións. Bueno, Unha moi improbable. Que eu trabucárame a mandar a canción a Carlos Tresandí. Sí. Cuidado, que aínda non rematamos. E a outra opción? E a outra opción é que esta sea a verdadeira proba. Fake news, adiante. A ver, dalle ti. Dalle. Pero seguimos Dalle, no dalle. fake, non era outra proba, isto é que fake news. me- outra Fake vez. news meta dentro radio, meta sección. radio. Adiante, Lucía. A ver, eu penso Sí. que A ver que vas dicir, Mira, ti sabes o que é a jurisprudencia? Sí. Vale. Pois atendendo un pouco a jurisprudencia Ajá. e as probas previas, é posible que te confundiras. A mí me encantoume esta resposta. Poñe un pouco máis de Pupicou. No. Ainda que sexa un 50%, pero maravilla. No. É que me parece No. maravilloso. Porque era unha trampa. Ah, sí. Ah. Efectivamente, trabuquei.
Isto que a pon, máis bupecou. máis TikToker, por Ah, suposto. máis TikToker. Comprendeume, veu que me Eu trabuquei. vexo, teño alta, Veu que me alta trabuquei e TikToker. dixo, efectivamente, este rapaz. Bueno, somos humanos. Entendeu ao TikToker. É un pouco, non? O que teño que dicir é que Di Lenny que os lápices levan goma de borrar detrás para que nos podamos trabucar. Non pasa nada. Pero Muy bien. Lenia del Arpeiro. Lenny. No, o no. Lenny Vale. o de Os Simpson. Lenny vale. e Cal. Claro. Lenny Claro. sin Cal non. Pero mira, eu creo que estáse colocando un pouco co rotulador porque cheira alcohol aquí está pechado. Eu intento Cheira sempre cashmere. No, eu intento sempre ir ao límite das miñas capacidades, pero Claro. ás veces supero incluso Queres- a mí mesmo, cuidado. Queres dicir que Hasta eres- luego. Lucas. Había Bupi dúas, había Cou, dúas, vale. había dúas, pero podía ser Cocodrilo que era máis antiga todavía. Bien, Lucas, bien, Lucas. Bueno, podía che dicir Mari Carmen tamén. Exactamente. Ah, e eso non... cuidado, iso é moi TikToker tamén, Hasta logo, Mari Carmen. Hasta Eso logo, é Mari máis Carmen. actual. No, pois facemos unha mezcla aquí de colores, de cores. Sí, é o que che faltaba. Vaya colocón, vas Un a ver. pouquiño de vermello. E eu que levo 2 semanas limpio de Monster. Claro, claro. De naranjo, por aquí, Bueno, me sí, la aspiro. Pero Ai. levas moito porcentaxe. Me la aspiro. Vampiro me la Sí, aspiro. claro, aí sí. Sí. Sabes o que? No, Mira, tenta mira. meter... vou narrar isto que é moi divertido. Está tentando tapar o rotulador Fernando Requerre Por coa lo que tapa, pero claro, atópase cun pequeno problema é que se non metes a tapa pola parte que está oca, entón non es quen de meterlle... Mira, eu a Lucía non a coñezo Vou moito. facer, As espera, que cousas vou son facer como unha as- doble pantalla para os do videopodcast Sí. que o teño recollido de como Luciano, como Fernando Reguerre tenta durante varios segundos tapar o rotulador Sin éxito. coa parte que non está oca. Mira, eu Sen éxito, a claro. Lucía coñezo de fai ben pouco, pero quero a ben xa. Grazas. E sei que Eu tamén. Porque se fai querer, porque é Porque boa sí. rapaza. Fai unhas semanas estivemos falando Sí? do que era ruxear e esquipear. Ajá. Esta é a pregunta. Quixen botarlle unha luva. a ver Quixen é se- cociña en se- inglés. Digo, porque Quixen como estamos de sempre, idiomas, sempre en plural. quixen en varios, sí. Entón, sabes que é ruxear e esquipear, Lucía? Falámelo fai ben pouco. Lembraste ben? Pois xuroche que non. Vaya. Bueno. Pois vas ter máis Pois a máis ver. máis bupecou, entón. Era, a ver, espera, era algo TikToker seguro. Sí. Eu sei o que é stalkear. Eso Ah. sí. Sí, eu tamén. A Díxeno en caer. alto, que? perdón. Entón que? Que Que eso tamén é un pouco- Que é stalkear? A ver. Stalkear é cotillear aí as redes con perfis falsos. Bueno, pois mira, engadimos un Ou- novo ou color, verdadeiros engadimos tamén. unha nova cor que é o azul. A boli, Pero un azul bolígrafo. O sea, vamos a ver, non se pode utilizar tanto útil trazador, Fernando, diferente, porque creas confusión. E a gama cromática quédanos completa. Estás a un puntiño de ser TikToker al lado de Truenito. Ai, a ver, veña. Pero temos a última proba. Sí. Ah, que ainda hai máis. Onde nos Vale, xogamos. dale, é igual, xa, tira. Onde Pero- no, pero no, podo aquí dicir é algo. onde nos xogamos todo. Podo dicir algo, como me gusta cando el fai que leva preparando a sección semanas. Aquí sí, Aquí xogámonos todo, Lucía. Tiene que Vale. checaches esta tempada a finais da anterior. pero Donas isto e leva sendo así cabaleiros. dende hai moito tempo. Donas e cabaleiros, con Sí. todos vos, Sí. freestyle ou regueifa. A mí me encanta porque ten probas ás veces moi guais e logo chega o anticlimático das súas propias sintonías. Pero está moi ben, non? Elixe. Teño clarísimo Lucía, iso. dalle. E sinto porque será máis bupecou, pero son de regueifa a muerte. Bien, pero no, que era trampa tamén. Porque a regueifa é tan, bueno, é É tan- antiga, moi antiga, que xa é vintage. Pero é tradicional. É tradicional, pero xa volveu, entón Deu a Virou, volta ao sí. aí ciclo. virou a tortilla. E aquí estamos. Fíxate, moi ben. TikTok. Rugou. Vou regueifar contra ti, Lucía. Ai, mamá, que Aí imos. Como Vou regueifar Pero que contra ela, non Carlos. regueifei. nunca regueifaches. No. Como vai a quenda? Empezou eu se Por que favor, sí. sí, eu agradezo. Pero precisamos o noso director de contidos Sí. que nos dé un contido. Un tema. Pois Diríxenos mira, un contido. Vale. Para nos regueifar. Por exemplo, Lacón. Lacón, Lacón, que yeah. bonito es. Yeah, Lacón, yeah. Lacón Network, iso é moi TikToker. Lacón, tamén. Lacón. Vale, Lacón está pensando, Eu estaba Ah, que xa vai empezar. Ai, ai, ai. Dalle, non, isto é... Eu estaba namorado. No, espera. Eu estaba moi feitiño, case de Lucía namorado. Pero el era moi doce, eu Lacón moi salgado. Ole, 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 ole. Vas
Gracias, Lucía. Sacou o tema. Pensa, tranquilo. No, tranquila. Tranquila que lle Moi damos. salado, non? Moi salgado. Moi salgado. Sí, moi ben. Como Michel, moi salgado. Xogador e gran persoa. Dalle, Lucía, e regaifa a ti, que ahora te toca. A ver, que me perdí xa, moi salgado. Sí, moi salgado. Vale. Dalle, Lucía, dalle. Bueno, vou arrancando. Un saúdo, Malula. Sen presión. Moi salgado esti... Meu rei. Meu rei. Iso é moi importante. Certo? Porque ter un pouco de sal sempre trae o valor para diante. Oh my god! Oh my god! O porco aproveitase todo. O la come a cachucha. É moi importante, pero toma ginseng a pilila, nunca pachucha. Maravilloso momento. Teño que seguir isto. No sigas, porque ademais xa é un pouco a flamencada a regueifa. Como A regueifa camarón. É como de cañas e barro, unha cousa así. Bueno, Encantoume. moi ben. Gracias, moi ben. Lucía, por regaifar comigo, que é un honor. Sí, que É unha vergonza, como nos vexan os vai de regueifa, van dicir estos rapaces. non nos ven, non te preocupes, non nos ven. Os de vai de regueifa xa non ven. Que veñan se queren. Que veñan. Lanzolle unha luva. Vale, moi ben. Bueno, pues que non Que non lle dea, non, sen darlle. Metafórica. Claro, sen darlle. Remataches Os pés. a túa sección? Entón que son Ah, TikTok? pero teño que darlle unha... Claro, Unha puntuación baseándose en non sei que. baseándose en puntuación. criterios absolutamente estrictos e cuantificables. Aquí moi ben, moi tiktoker, Lucía. Sí, Está enchendo. que ben. a Eu parte- vexo moito vermello por aí. Está ben. enchendo a parte tiktoker. Temos Podemos unha decir gran- que Lucía unha gran- Rodríguez é prácticamente Que- tiktoker, sí. Sí. Temos moito vermello, Algo de azul. algo de azul, o laranxa xusto. Lucía, como final, Sí. pois moi ben. Fernando Requerra, amigos. Grazas. Pois moi ben. Bueno, aínda nos queda un anaquiño de programa porque temos que cumprir os soños de Lucía Rodríguez. Sí. Lucía, ti dixeches que unha das cousas que che... Hai algo máis que che gusta? Hai máis cousas, Hai tamén máis vos lo digo. cousas, A ver, vale, eu sí que pues, tiven oportunidade de ser reporteira, de Sí. reporteira de sucesos, así todo moi tétrico, de ahora ser Luctuoso. Que bueno, di Viti González moito. Tiña Que de compañeira todo, que saudamos mira. desde aquí. Tiven de todo, Luctuoso, sí, Mira, dende atracos con reféns, tiven accidentes de tráfico grandes. Atracos con reféns? Sí. Pero estabas ti ali de refén. No. Pero mira, non hai tempo. Sí, hai tempo, sí, bueno. Mira, a mí Despois cortamos tocaba meu, non te preocupes. Cando era reportera en informativos, mandábame a veces a ir ás festas. Entón era a festa do pepino, creo que era. Era unha festa Vaya. gastronómica. Non hai nada nesa frase que non me guste. Sí. A festa do pepino. Mentres íamos a cubrir esa festa, pois chamada de teléfono dos xefes e hai un atraco con reféns. Entón tiña cero información. Ostras. Tiven que E narralo os pobres, todo, os que ia pobres da festa do pasando. pepino esperando por ti Ali ali quedaron. co pepino na man, Veña. Ay, Sí. Lucía, xa verás. Para eso que é como un Ves, o sea, todo terreo. Que todo. ben, que ben. Vale, iso xa o sabíamos. Pero tamén é verdade que o mellor algo que me gustaría poder cumprir é facer algo así como musical, como Cheira Kashmir. Así. Como? Un musical? Para. No, pero cantando non, porque eu cantando son moi mala. Oh, sí, No, perdona. Pero, Refeigaches moi... Bueno, eso moi ben. Refeigou ben. Sí, sí. Regueifou. No, pero regueifou. Xa non sei. Xa me... Benvido ao meu mundo. Benvido ao meu mundo, Carlos. Sí, sí, normal. Que se me está a correr unha cousa. Sí. Podría ser, mira, como a Rosalía de Cheira Kashmir. Eso sería maravilloso. Podo ser. pero- Sí, é que mira, Cheira case Kashmir. como... Mátote, no... No Vale, videoclip, no videoclip. perfecto. Ficción total, por favor. Pero No. isto facémolo. Eu encantada. Buah. Hai que facer Encantaría, entón me. vídeo. Vai outro level isto, Claro, entón non imos facelo aquí, imos facer videoclip de Cheira Kashmir Morrendo. con Lucía featuring Lucía Rodríguez. Fit, que é moi... Sí. Sí. Fake news Lucía Rodríguez e morrendo no medio do Sí, o final. o por final, exemplo. claro. Aínda que Final. estamos xa spoileando todo, pero Bueno, pero igual, pero hai que velo, pero iso Pero a hai que xente velo. quere Claro. saber como morres, porque Claro. podes morrer
dormindo na cama. A ver se podes- Fernando me instrue un pouco porque eu non sei morrer. Falamos cos rapaces de Galecos Tunt, que xa sabes que son colegas meus. Podete atropelar unha cabra de Kashmir. Ostra. Sabes? Sí, Podes- bueno, iso mellor xa produción o mellor iso xa A ver, está estaría, estaría moi ben morrer con acción. Facémolo caer por un- ordenador, que teño un programa que se chama Paint, que é buenísimo. Vale, pois entón Paint non me soa, non me- Animación 3D, por que O non? último, o último, Sí, sí, é o non? último. xa te encargas ti entón, Pepe, queda Perfecto. perfectamente. Pois nada, Lucía, Encantada. isto queda, bueno, saís de aquí con dúas cousas pendentes. Unha, vir a festa do pijama Sí. do fin de ano que imos facer aquí, que isto vai ser o fin de ano máis extraño que fixemos nunca. Bueno, Pero que vai- É trambólico. mira que cuidado, que levamos uns cantos. Sí, cuidado. Cuidado. Cuidado que non veña Gloria Serra tamén. En pijama, pois que veña tamén, que non hai problema. Logo tamén temos que facer o vídeo oficial, o videoclip oficial O de videoclip. Cheira a Kashmir. Perfecto. Con Fernando Requerre. Lu, foi un pracer Moitísimas enorme, grazas. es maravillosa, sabes que te queremos moitísimo neste programa. Llevo que vos está paso a tua- bomba sempre que veño. a túa casa imos rematar que hora é? A unha! No, No, casi, No, perdón, case, perdón. case. Case. Quedan poucos minutos para que sexa. A E agora sí que marchamos, pero antes teño que saudar aos convidados musicais que van poñer o punto e final o como que non de hoxe. Aí está Taisuki, facédeme un pouquiño de sitio porque vou saudar a Taisuki, que ademais ven acompañada do seu guitarrista Emilio Palmeira. Falamos un pouquiño con el e damoslle un aplauso así, dame tempo a moverme, vale? Ai, que ben, veño. Estamos a piques de rematar, xa dixemos aí uns intres que estamos a piques de rematar, pero non podíamos deixar de dar as grazas a os amigos que levan 3 semanas connosco xa. Pasamos, mira ti, vos o mellor non o credes, pero xa pasamos a metade de outubro. Como pasa? O tempo é inexorable. Taisuki, amigos, un aplauso forte para eles, aínda que sexa, sí, bueno, máis de agora non temos público, pero os do equipo só facemos moitísimo ruido. Que tal, Tais? Emilio Palmeira, a guitarra, como andamos? Bueno, contádenos un pouco, porque levamos 3 semanas escoitándovos, o mellor hai xente que non coñecía o proxecto, e contádenos un pouco de que vai Taisuki. Bueno, pois fai xa uns aniños que levo cavilando un pouco en atreverme a levar o meu proxecto persoal adiante, porque sempre estiven en bandas. De feito, a última banda foi unha banda de aquí de Vigo que se chamaba Supernatural. Bueno, Emilio, que é a miña parella, animoume moitísimo. Díxome, veña, que ti podes facelo polo tema de compoñer, porque eu sempre tiña como un pouco de inseguridade e dicir, non, o meu material non é bo, non lle gusta a nadie, non sei compoñer, tal, un pouco excusas, non? Para igual por ter medo ou algo así. Díxeme, demo unha patada no cu, díxeme, ala, veña, espabila, rapaza. Empecé a compoñer así varias cancións, ele está me botando unha man coa guitarra, así en formatos acústicos. Estamos ensaiando coa banda en eléctrico pois en canto se poda para poder tocar en eléctricos dada a situación que ainda sigue todo un pouco no aire. Sí, está así como está. Nos teríamos público tamén, pero sí, bueno. igual hasta dentro de 2 anos non se pode, non se sabe. Facer, non pasa nada, bueno. Non se sabe, bueno, un pouco sacar as miñas inquietudes e o que me apetece un pouco escribir, porque tamén a xente sempre me encasillou no tema de solo do rock and roll, o rock and roll internacional tamén, e pois non, tamén gustame outras cousas, o pop tamén ten sitio, bueno, un pouco que sae. Que levamos as 2 semanas que levades connosco, levamos escoitando temas propios, e hoxe con que imos pechar esta trifecta de temas. Pois imos pechar cun tema que a fixen de feito na cuarentena. Sí? Pensando un pouco no moitísimo de menos que botaba a xente, dos amigos, as situacións de disfrutar fora do aire libre, do verán, da familia, que se chama San Juan, pensando un pouco no tema das cacharelas, ainda que este ano, bueno, pois foi así, bueno, nos fixemos na nosa casa, pero foi sí, así. Bueno, cada un arranxou, non fixémoslo nun cinceiro. Non houbo festas nos pueblos, claro. Cada un arranxaba como podía. Non houbo festas nos pueblos, non se puido facer. E falo eso un pouquiño pois do que botaba de menos desa situación. Caso que levo escoitándote 3 semanas e esa voz sóname de escoitala, que hai pouco que estrearon un programa na televisión de Galicia e soame exactamente igual, o mellor é casualidade, que o programa este que acaba de estrear Luis Piedrahita na Galega.
voltas coa música. Es ti, non? Claro, é que a min soábame... Bueno, pois nada, a voltas coa música que está na galega. Eu encantada. Estás facendo tamén estás facendo a entrada, por exemplo, entre outros traballos que le vas facendo. Totalmente. Que guai. Encantada. Levo aí co rollo dicindo que a min esta voz Porque soname. a canción está moi ben feita e xa fixeron para que enganchar. Amiga, ves, debe ser por iso. Bueno, pois imos dar as grazas a tanto a Emilio Palmeira como a Tais por estar connosco. Sabedes que estamos a casa. Rematamos como era o nome do San Juan, non? Ves, aínda teño memoria a curto prazo. Deixamos vos coa música de Taisuki e nos voltamos o vindeiro luns xa que rematamos outubro. A vida é así. Un forte aplauso para Taisuki. Recordando aquella brisa en las mañanas de verano que me inundaba de alegría con cada despertar. Quiero escribir miles de historias, enredarte entre mis brazos, refrescarte en mi memoria, porque hoy he vuelto a pensar en momentos que compartir y dibujando en mi memoria aquellas personas que me hacen vivir. Olvidar el rencor de algunos que me hicieron daño, aprender de mi pasado, soltar cargas y dejarse llevar, sentir la libertad al saltar en las hogueras de San Juan, abrazados hasta el alba, cantando a la locura y al mar, porque hoy he vuelto a pensar en momentos que compartir y dibujando en mi memoria aquellas personas que me hacen vivir. Volveremos a bailar arropados por el viento hasta que nos vea el cielo, embriagados de alegría, y poder resurgir de todo aquel tiempo perdido, revivir lo vivido, recuperar esos momentos. Ya vuelvo a sonreír, disfrutando de la brisa cada mañana de verano que ahora me inunda de alegría, porque hoy he vuelto a pensar en momentos que compartir y dibujaros en mi memoria aquellas personas que me hacéis vivir.